O Executivo rianxeiro segue a dar pasos de cara á dotación dos servizos básicos naquelas zonas nas que a día de hoxe existen carencias. É o caso dos núcleos da Coviña, Fachán e Chorente, na parroquia de Taragoña, que na actualidade carecen de rede xeral de abastecemento. A actuación con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña de 2023 ven de saír xa a licitación, cun orzamento de algo máis dos 88.000 euros. Son tramos curtos, pero necesarios, porque estamos falando de abastecemento e estamos falando tamén de núcleos como outros na parroquia, non? Pero que núcleos nos que todos os veráns hai problemas de suministro coas traídas veciñais, por tanto, bueno, desta maneira poderemos avanzar en ampliar a rede no conxunto do municipio, pero en particular nesta parroquia onde é tan habitual que nos verán haxa estes problemas de suministro, non? O Concello agarda poder darlle continuidade a este tipo de obras, ampliando a rede de abastecemento de auga municipal a aqueles outros núcleos que na actualidade carecen del, como é o caso da Cruz, a Burato ou o Curral, entre outros. No futuro, se non é con cargo ao Plan de Obras e Servizos, como neste caso, o Plan de Obras e Servizos da Diputación, que nos permite financiar esta actuación, será con outras maneiras, como tamén xa está en estudio, con medios propios, en colaboración cos veciños, como se están feito no pasado, pois tamén están en marcha distintos traballos para poder ampliar a rede na zona na que a día de hoxe únicamente hai o eixo principal a carón da estrada autonómica. Compre agora ir facendo eses ramais para ir dotando cada un dos núcleos de rede. Ora irá a Coviña, pero despois hai outros que quedan pendentes, o núcleo da Cruz, os núcleos da Purato, o núcleo do Curral. Bueno, queda unha serie de núcleos por ir completando a rede.